Miles de persoas manifestaronse en Santiago na defensa da sanidade pública, marcha a que se sumaron veciños e veciñas do Barbanza para reclamar que se atendan as súas peticións no referente á atención primaria. As rúas de Santiago de Compostela encheronse onte domingo de miles de persoas que se manifestaron para defender o sistema público de saúde e amosar o seu rexeitamento aos recortes sanitarios implantados pola Xunta. O ruido e os lemas encheron a mobilización convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública dende a súa saída da Alameda Compostela. Sanidade pública e de calidade ou queremos máis atención primaria foron algúns dos cánticos que foron entoando os manifestantes ante o desmantelamento, a privatización e o bloqueo da sanidade pública. Conselleiro mentireiro, conselleiro mentireiro, conselleiro mentireiro. Non nos quitará, a sanidade pública non nos quitará. A marcha contou con decenas de veciños e veciñas do Barbanza que alzaron a súa voz para defender a atención primaria en municipios como Ribeira, Pobra ou Rianxo. Entre as súas demandas atopábanse dotar os centros de saúde do persoal médico preciso, reducir as listas da garda, reactivar o PAC de tarde na Pobra do Caramiñal e impulsalo no ambulatorio rianxeiro. Na protesta participaron múltiples colectivos e plataformas sanitarias como a de defensa da sanidade pública do Barbanza, os principais sindicatos de Galicia e os líderes do BNG e do PSOE a nivel galego. Miles de galegos manifestaronse onte en Santiago para que a Xunta impulse a sanidade pública, invista nela e aposte pola atención primaria.